A sentenza chega en xullo de 2024. Martiño Ramos é condenado a 13 anos e medio de prisión por agresión sexual a unha menor. O tribunal ve probado que o exprofesor de música abusara da súa alumna ata en 10 ocasións e que lle propinaba puñadas, lavazadas e azoutas a modo de práctica sádica. Nada máis coñecer a sentenza, Martiño Ramos, que estaba en liberdade provisional, foxe do país, pasa por Portugal, o Brasil, o Perú e Cuba, onde se establece. Na illa facíase pasar por fotógrafo, usaba o seu segundo apelido e relacionábase con artistas e modelos que así o contaban nas súas redes sociais. El nombre de Martín Soto se modificó su apariencia y comenzó a moverse por el mundo cultural y a hacer fotos a jóvenes y adolescentes. É a Asociación Madres Protectoras quen destapa a súa verdadeira identidade. Esta gente actúa con total impunidad. Este señor estaba como un rey en La Habana, como un rey. A colaboración das autoridades españolas e cubanas permitiu a súa detención.